A Consellería do Mar destina máis de 700.000 euros ao proxecto Biorén, que desenvolverá o Centro Tecnolóxico do Clúster de Acuicultura de Galicia en colaboración coa Universidade da Coruña. Permitirá realizar un estudo da supervivencia da ameixa xapónica e do berberecho en episodios de baixa salinidade, identificando as bacterias que resultan beneficiosas e aquelas que son prexudiciais para o estado do substrato. A ameixa berberecho está sufrindo desde fai tempo un descenso importante na súa productividade, na súa produción, por diferentes causas. Nós, como científicos, pensamos que o primeiro que temos que facer é identificar as causas reais. Hai algunhas que se supoñen que son a salinidade, como outras moitas, pero nós pensamos que pode haber algunha causa máis ou que algunha causa que poda axudar e potenciar o problema que xa ten a salinidade por sí. Entón, unha vez que identifiquemos esa orixen, nós temos unha hipótese, esa hipótese a temos que confirmar, unha hipótese que xa empezamos a traballar nela e a que temos que confirmar. Se se confirma, temos que empezar a buscar nas potenciais solucións que pode ter ese problema para resolver ese problema. Con este proxecto, a Administración pretende buscar solucións á caída da produtividade marisqueira, identificando as causas e aplicando solucións baseadas na biotecnoloxía. Nós, desde a Consellería do Mar, temos moi claro que o marisqueo é unha fonte de riqueza para Galicia. Hai moitas familias que viven deso, teñen que seguir vivindo deso e, ademais, para Galicia, a hora de suministrar produtos de alimentación nos distintos mercados aos distintos consumidores, pois temos, eu creo que un produto e unha fama desde sempre que temos que seguir traballando e que temos que seguir garantizando o futuro para a nosa xente. Por lo tanto, traballamos para o presente sempre mirando para o futuro e o marisqueo ten futuro. Problemas que houbo nas nosas rías, problemas co marisqueo puntuales, máis acentuados, eu creo que hai que buscarlle solución e iso é o que levamos facendo xa durante un tempo e nós marcamos tamén como uns aliados nosos á investigación. Toda a xente da investigación, pública e privada, teñen que ser aliados nosos a hora de buscar esas solucións que temos que garantizar para ese sector que ten futuro e que temos que traballar e mirar para ele. Ademais do CETGA, participarán neste estudo o Grupo de Investigación en Bioloxía Evolutiva do Centro de Investigación Científica Avanzada e o Grupo Microalgae do Departamento de Microbioloxía da Facultade de Ciencias da Coruña.